Boas tardes a todos e todas. Sede benvidos a esta actuación da Pomba do Arco, a esta presentación do libro. Bueno, o afora o que hai, non podemos facer máis. Comentaba aquí a Xosé Ramón que nós xugamos aquí en Foz con o campo moi pequeno e o campo moi grande, porque ou xugamos aquí na Librería Bahía, que é o centro cultural, ou temos que ir á Casa de Cultura, que é demasiado grande. Pero bueno, estamos aquí, estamos moi ben, estamos como en familia. A Asociación Cultural A Pomba do Arco presenta hoxe o libro de Xosé Ramón Veiga Alonso titulado Poder e Política na Galiza Vilega, 1790-1833, provincias de Lugo e Mondoñedo. Nel, o profesor Veiga analiza pormenorizadamente, con profundidade e rigor histórico, os conflitos acaecidos nesa época tan convulsa e conflictiva, na que dúas forzas loitaban de cotío. Por un lado, o antigo réxime, devalado e decadente, pero aínda con folgos de abondo para facerlle fronte, e vencer nalgúns casos, a outra forza, o liberalismo e o constitucionalismo, que aínda en coiros amosaba as súas garras e loitaba para ocupar un espacio no mundo político reinante. O profesor Veiga recolle un tempo e un lugar que estaba sen estudiar, a provincia de Lugo e Mondoñedo entre 1790 e 83, porque Mondoñedo, como ben sabemos todos, foi provincia hasta ese ano. De aí que Mondoñedo foi provincia hasta ese ano, de aí que nós, a Pomba do Arco, retitulásemos, só po cartel, e con permiso do autor, a súa obra baixo epígrafe A antigua provincia de Mondoñedo, poder e política na Galicia Vilega, querendo así amosar o noso amor pola antigua provincia e convocar con este título a un maior número de persoas que vexo que non facía falta. Pero bueno, decía que un tempo e un lugar que estaba sen estudar é o mesmo que un continente sen descubrir, e tivo que ser, de mellor forma, un focego o que levase a cabo esta xesta, porque se hai alguén que non o coñece, Xosé Ramón naceu en Vilarante, se me equivoco, pero resides en Malta. Non digo que eres natural de Malta, non, é Benidel. Aquí nas parroquias, é que no libro fala aquí de actos que servían para reforzar o carácter parroquial. Aquí na parroquia de Fátima, que somos un concello onde nos gusta que veña moita xente, mantemos as diferencias en todo momento e lugar. Digo que, aparte diso de lo que acabo de dicir, que é o máis importante o seu currículo ser de Foz, é doutor en Historia pola USD, pola Universidade de Santiago de Compostela, na que imparte clases no campus lucense. A súa tese doutoral titulábase O Conde de Pallares e o seu tempo, 1828-1928, Política, Ferrocarrís e Agrarismo en Galicia. Non é a primeira vez que colabora coa Pomba do Arco, e así o ano pasado pudemos ver unha interesante charla que nos impartiu nas xornadas de historia local que organizaba esta asociación baixo título, así que me podes corrixir, Políticos mindonienses nas Cortes do século XIX, creo recordar. Nesta obra que hoxe presentamos hai moito traballo de investigación, 9 anos, según dices, moito esforzo, moita docencia, moita claridade e moito rigor. Dese rigor necesario para poder escribir a historia con mayúsculas. Non me viñestes a escoitar a min, senón estaría a mitad de xente nada máis, senón que viñestes a escoitar a él, a Xosé Ramón Pau Calpiro, un forte aplauso. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Isto de xugar na casa é un problema, porque entre familia, amigos, correligionarios políticos e coñecidos, pois a verdade é que isto está cheo, non? Está espectacular, eu non contaba realmente con tanta xente. Podo dicir que tuve en alguna outra presentación, non había tanta xente, mesmo en Santiago de Compostela. Bueno, teño que empezar con agradecementos, o que corresponde nestes casos. O primeiro agradecemento ten que ser a editorial Volanda, porque nestes tempos que corren non é doado que unha editorial comercial aposte por un traballo de historia. Este non é un traballo de divulgación, nin deso que os franceses chaman alta divulgación, este é un traballo de investigación puro e duro, con notas a pé, con bibliografía, con referencias nacionais e internacionais, que diciramos, e non é nada doado que unha editorial comercial decida, efectivamente, publicar un libro deste tipo.
Por lo tanto, o primeiro agradecemento é a Editorial Holanda, que ademais dirixe unha persoa moi cercana de aquí, de Barreiros, de San Cosme, Antonio Couto, fillo dunha antiga mestra de San Cosme, e que a súa dirección comercial está encomendada a un ribadense que é Curmán, do crego que actualmente temos en Foz. Pero isto foi todo casualidade, non tiña nin idea de que Holanda tiña semellante relación coa Marina. Por tanto, gracias a eles. Gracias tamén, por suposto, a Pomba do Arco por organizar este acto, especialmente a Moncho Enmida, que foi o que me meteu neste embolado directamente. Que dicir da Pomba do Arco a nivel cultural en Foz, o que máis ou menos que podemos ter aquí, evidentemente, é grazas á Pomba do Arco. E gracias tamén, por suposto, á Librería Bahía, que xa o dixo antes Xan Ramón. Bueno, a Librería Bahía é o centro cultural da vida de Foz, é evidente, creo que as probas me remito, non? Por lo tanto, moitísimas grazas á Librería Bahía por organizar este tipo de actos, en contra incluso da miña primeira opinión, tal e a dona que dixo, non creo que sexa moi axeitado presentar o libro. Moncho dixo que sí, como sempre, Cielo tamén dixo que sí, e por eso estamos hoxe aquí. O sea, que moitas gracias tamén á Librería Bahía. Ben, vou intentar facer unha presentación breve, vai ser difícil porque os profesores cando nos dan así, nos ofrecen público, nos enrollamos moito. Se vedes que estou falando demasiado, poñedes cara de aburridos, ou empezades a mirar para os lados, entón eu xa calo, digo moitas grazas e o deixamos, vale? E vou intentar ser máis didáctico posible no sentido de que, bueno, non é moi habitual presentar estes libros, polo menos eu, a un público que non sexa estrictamente especialista, sino que público afeizoado a historia, que lle gusta a historia e que por eso supoño que estades todos e todas aquí. Entonces, disculpade tamén se en algún momento me vou un pouco por camiños academicistas, pero que iso é defecto do animal e do que un fai todos os días, que intentar explicar cousas relacionadas coa historia e coas ciencias sociais na Facultade de Formación do Profesorado, cuxo decano temos por aí atrás, e agradecer por suposto as profesores. Ben, bueno, o que intentei facer con esta investigación é algo moi simple de explicar, non tan fácil de facer, que é ver como todas esas transformacións ás que se refería Xan Ramón, que se están producindo no Estado español dende finais do século XVIII e comezos do siglo, ao longo de todo o primeiro tercio do século XIX, pois teñen o seu impacto a nivel destas vilas que, bueno, a mí me resultou interesante de estudar, a nivel de Lugo, de Mondoñedo, de Ribadeo e de Viveiro. É dicir, ver como todas esas transformacións que están acontecendo, que son transformacións de carácter moi xeral, pois teñen o seu reflexo a nivel destas vilas. Ese era o obxectivo inicial. E iso partía dunha tese ou dunha hipótese tamén inicial, que, bueno, se tedes a ben ler o libro, logo me diredes se está ou non conseguida dar por boa esa tese, esa hipótese inicial, que é que todas estas transformacións que se están producindo a nivel do Estado non teñen un reflexo automático nestas vilas, sino que todas esas transformacións, todos esos cambios que se están producindo teñen que pasar por unha peneira, teñen que pasar por unha criba, no sentido de que nesas vilas hai toda unha serie de poderes actuando, poderes políticos, poderes sociais, poderes ideolóxicos, poderes culturais, poderes económicos, que fan que esas transformacións que se están producindo a nivel xeral teñan un impacto moi particularizado nestas vilas. É dicir, non hai ninguna liña automática que dende, por exemplo, as Cortes de Cádiz ou dende calquera dictado que poida sair de Madrid, que automáticamente iso teña o seu reflexo nas vilas. Non hai nada disto. Eu creo que é algo que se pode ver no decurso da investigación. Este é a hipótese xeral que eu manexei ao facer este libro e xa me diredes despois, se alguén ten o gusto de lelo, se considera que está máis ou menos conseguido ou non. Pero tamén me dixeron dende editorial que procurase vender o libro. Me parece moi ben, que procurase vender o libro. Entón me vou a centrar naquelas cousas que eu creo que poden resultar máis interesantes neste sentido. É dicir, que é o que vos podedes atopar se leedes o libro. Bueno, vos podedes atopar moitas cousas. Algúnas delas, por exemplo, que poden resultar así rechamantes. Vos vades atopar unha maneira de facer política
unha maneira de xestionar o poder a nivel local diferente, evidentemente, a que temos hoxe, porque estaba sobre todo moi marcada por todo o que eran relacións familiares e relacións de parentesco. Vades ver apelidos que se repiten constantemente nesta época, porque efectivamente era unha maneira de facer política moi familiar neste sentido. Diferente, por lo tanto, do que podemos ter hoxe, agás algún caso moi soado, tipo Diputación de Ourense, que pasan as cousas de Caixa Fillo, sin maior problema. Bueno, isto era moi habitual a comezos do século XIX. E vades ver que o libro está inzado de apelidos que se repiten, de familias, de parentescos, que non os incluo por un van afán de erudición, nin de demostrar, mira cantos nomes sei, non, é simplemente para demostrar que, efectivamente, a política tiña toda unha serie de condicionantes familiares, de parentescos sociais, e que a política non era simplemente unha relación de ideas, e un discurso de ideas, iba moito máis aló de todo isto. Vos vais atopar tamén ao longo de todo o libro algo que a mí me gustou especialmente traballar, e é o enorme influencia, o enorme poder que a Igrexa tiña nesta época, brutal. San Ramón non sabe ben, que además é especialista e traballa nos seus arquivos. É algo realmente espectacular ver a capacidade de control que a finais do século XVIII e todo durante o primeiro e terceiro século XIX ten a Igrexa sobre a mentalidade da xente. Hai un afán constante por controlar o que se dicía e o que se escribía. Pero tamén se pode ver que, a pesar deste intento de control, ese acontecemento monstro que pasara París, 1789, a data que coñecen todos os estudiantes, foi moi doada, con 7 ou 8, Revolución Francesa, que ese acontecemento tan afastado tamén chega aquí. Tamén chega ás montañas de Mondoñedo, ás montañas da antiga provincia. E hai toda unha serie de pastorais de bispos, hai toda unha serie de sermóns que nos falan de que, a pesar deste intento de control por parte da Igrexa das ideas que podían chegar á xente, estas ideas chegaban con dificultades, evidentemente, chegaban contagotas, evidentemente, pero chegaban, estaban aí. Hai algunhas destas cousas que unha atopa e que o reconcilian de alguma maneira coa profesión, non? Por exemplo, cando tú estás buscando, buceando ali nos arquivos, sobre todo de Mondoñedo, e te atopas pastorais de bispos de Mondoñedo, alguna homilía que quedou escrita, que falan, por exemplo, de que se queixan de que a comezos do século XIX nas montañas de Mondoñedo hai xente que coñece a Voltaire e a Rousseau, e además o poñen así, evidentemente están facendo referencia a Voltaire e a Jean-Jacques Rousseau, a dous dos grandes representantes da ilustración francesa e da propia Revolución Francesa. Bueno, pois algunhas ideas de Voltaire e de Rousseau, escrito así, Rousseau, non Rousseau, ni nada polo estilo, pois aparecen nestes momentos. Ou, por exemplo, cando te atopas un coengo mindoniense, Losada Cadórniga, en 1816, que nos dice, falando de que chegan ideas extrañas, ideas, non vou dicir antirrelixiosas, pero si anticlericais, ideas novas que falan de a posibilidade de votar a quen te ten que rexir, a quen te ten que gobernar, o cal nese momento era unha auténtica herexía, decir, semellantes cousas. E este Losada Cadórniga dicía, en los gabinetes y aún en los tocadores, en los rincones más ocultos de la montaña, hay libros de muerte que circulan, se pagan, se leen y deleitan, libros de perversa doctrina que os veciños de Mondoñedo se empeñan en mirarlos, tocarlos, contemplarlos. E por efecto de todo isto, di Losada Cadórniga, se están deshaciendo las débiles cadenas que tenían sujeta nuestra atrevida razón. 1816. E non fala de Coruña, non fala de Santiago de Compostela, que, bueno, xa non, as vilas dunha certa entidade, non, fala das montañas mindonienses. O di, o coengo este Losada Cadórniga. Deste tipo de cuestións hai moitas no libro, porque moi ben dicía antes Xan Ramón, aquí se está producindo esa loita entre o absolutismo que está en proceso de devalar, pero que non acaba de morrer, e ese liberalismo que intenta
establecerse, pero que lle costa moito, non? E os grandes aliados, e isto non é ningún sentimento anticlerical pola miña parte, os grandes aliados do absolutismo e do liberalismo vai ser a Igrexa. A Igrexa fai un esforzo brutal nestes anos por impedir que todas estas ideas constitucionais, estas ideas da ilustración, estas ideas liberais realmente cheguen á xente. Un esforzo que hoxe sabemos foi baldío, pero eu pediríamos o esforzo de situarvos no seu momento. Ese esforzo de empatía, de situarnos nese momento. E nese momento, o novedoso, o raro, o extraño, non era o que dicía Losada Cadórniga, era como que dicían os constitucionais. Eso sí que era o raro, eso sí que era o extraño. E nada costaba un peso, probablemente, por eles. Que isto é unha das grandes paradoxos da historia. Oxe, cando se ensina a historia nos colexios, parece que todo é lóxico, que todo é normal. Que o lóxico é que o absolutismo pasase, que Fernando VII morrese e aquí se establecese o liberalismo. Eso menos lóxico é todo o que queirades. Non tiña nada de lógico. Houve que pelexar por iso, igual que por calquera outra das conquistas que temos na cidade moderna. Nada é lógico, nada ben caído do ceo, hai que pelexar por ele. E aquí tamén se fixo. Tamén aquí se houve que pelexar, e pelexar moi duro por conseguir que estas ideas liberais fosen moi pouco a pouco, con moitas dificultades, establecéndose. Hai moitos exemplos no libro tamén das tensións que se producen entre o poder político e o poder eclesiástico. Isto é normal nas épocas liberais, entre 1808 e 1814, lógicamente, entre 1820 e 1823, o terreno liberal, é moi normal que haxa esas tensións entre o poder civil e o poder eclesiástico, porque o poder civil se quere impoñer. Pero que estas tensións veñen de moito máis atrás. E algunhas son moi curiosas, moi curiosas. Por exemplo, os rexedores de Mondoñedo, os que serían os concelleiros, a comezos do século XIX estaban moi queixosos contra o cabido mindoniense e contra o bispo mindoniense. Estaban moi queixosos, porque resulta que en todos os actos nos que os rexedores acudían á catedral, os trataban fatal. Hoxe nos pode producir ata un certo sonriso, porque lles parecía tan mal que os tratasen, que non lles desen a importancia que eles entendían que tiñan en actos protocolarios. Pero que naquel momento, comezos do século XIX, o lugar que ti ocupabas dentro da catedral, que o bispo che dese ou non a hostia ou a paz, que che reservasen unhas cadeiras preto de onde estaba o bispo, era fundamental. Era fundamental porque a esos oficios religiosos acudía boa parte da poboación. E esa poboación vía onde lles dicían aos rexedores que se tiñan que sentar, vían se lles daban a paz, se lles ofrecían a hostia ou non. E entonces aos rexedores lles parecía fatal, porque os trataban mal os do bispado. E hai aquí unha referencia que eu creo que é moi interesante, a comezos do século XIX, os rexedores mindonienses queixanse porque non teñen ningún tratamento especial cando os reciben na catedral, e dicen que ninguén lles franquea a porta, non lles abren a porta, e tenen que entrar por un postigo de ella. Ninguén lles dá a paz. O cal, diante do conxunto da xente que está na igrexa, é un desprezo evidente do poder eclesiástico a ese poder civil. Amoréanos, é dicir, rexúntanos nun recuncho da capela maior. Non lles deixan estar noutro sitio. E o peor de todo é que os asientos que lles ofrecen son indecentísimos. Isto pode parecer hoxe casi unha anécdota. Naquel momento, menos anécdota era calquera cousa. Naquel momento, o que estaba intentando transmitir ese poder eclesiástico mindoniense é que os que mandamos somos nós. E os rexedores veñen aquí porque os convidamos nós, pero os tratamos nós. Non lles francamos a porta, non lles damos a paz, os poñemos nun recuncho e lles ofrecemos uns asientos indecentísimos. Isto é normal, ou relativamente normal, que aconteza na época liberal, porque hai aí ese enfrontamento directo. Pero isto xa está acontecendo dende máis atrás. E a xente está vendo estas cousas. Está vendo que o que a propaganda do momento constantemente está repetindo, que é a alianza entre o trono e o altar, que os representantes civis e os representantes eclesiásticos forman unha piña, a xente está vendo que non é certo.
que non é certo, que hai tensións. E cando chegan ideas liberais que afirman que unha cousa é o poder clerical e outra cousa é o poder civil, que o poder civil debe ser elegido numas eleccións, a xente empeza a darse conta. Empeza a darse conta de que o que era normal ata comezos do século XIX empeza a non ser tan normal. E iso é unha revolución, porque é unha revolución na mentalidade da xente. E iso é un cambio brutal. Un cambio que custou moito, levar adiante, que non foi doado, pero é o cambio fundamental que se está producindo aquí, o que os historiadores chamamos a creación dunha cultura política liberal. A xente pouco a pouco se vai convencendo de que nin o rei é por vontade divina, nin que o poder eclesiástico ten nada que facer a nivel civil, sino que os que nos van mandar os debemos elixir, e somos nós os que temos a soberanía, nós os que temos a capacidade para nomear os que nos van a elixir. Ese é un cambio revolucionario, porque eso nunca acontecera na historia. E ese sí que é un cambio. E ese é o cambio que se vai producindo nestas anos. Entón, por eso hai estes constantes roces, estes constantes choques entre o poder eclesiástico e o poder civil. Outra cousa que aparece constantemente no libro son os análisis de todas as eleccións. A gran novidade destes anos son as eleccións. Isto que vos estaba dicindo é que por primeira vez a xente pode elixir, pode votar os seus representantes. As eleccións hainas en 1810, son as que dan lugar ás Cortes de Cádiz de 1810 e á Constitución de 1812, eleccións hainas en 1813, hainas en 1820 e hainas en 1821. E son eleccións nas que a xente vota. Sufragio directo, non vou entrar nas particularidades, pero a xente experimenta por primeira vez esa posibilidade de elexir os seus representantes. O que xa é máis dubidoso é que a xente que participa nesas eleccións sexa realmente consciente do que está facendo, no sentido de que está elexindo individuos que van a poñer en pé o que vai ser andando o tempo un novo poder político. Non está demasiado claro iso. Ata o punto non está claro que moitos dos deputados que se elixen en Mondoñedo, en Lugo e nas outras antiguas provincias, moitos dos deputados que se elixen non queren ser deputados. Entre outras cosas porque hai que ir a Cádiz. Cádiz está bombardeado polos franceses, está ocupado, a viaxe é moi perigosa e, por lo tanto, moitos deses deputados non queren ser deputados. Moitos dos deputados que Galiza envía a Cádiz, as tan louvadas despois Cortes de Cádiz, moitos deles en Cádiz están moi pouquinho tempo. Moi pouquinho tempo. Incluso na prensa satírica de Cádiz de 1812 e 1813 podes atopar alusións a que carai, os galegos cando chegan aquí parece que se poñen todos malos e aos 4 meses se teñen que ir a Galiza para curarse, cando en Cádiz tamén temos médicos e tamén temos galegos. De que nos está falando isto? O que nos está falando é que eses individuos que foron elegidos deputados realmente non tiñan interiorizada cal iba a ser realmente a súa función, pero iso é lógico, porque era a primeira vez que acontecía tal cosa e, por tanto, moitos deles se marcharon alegremente, non todos, pero moitos deles estiveron moi pouco tempo en Cádiz. Realmente, se a Constitución de 1812 saiu adiante, foi porque houve un grupo de deputados que aguantaron ali. Que aguantaron ali, non por outra razón, non porque eses deputados fosen liberais. O grupo liberal non era mayoritario en Cádiz. Que ocorreu? Que houve moitos absolutistas que aguantaron moi pouco tempo ali, houve un grupo de deputados liberais que souperon negociar ben e puderon sacar adiante a Constitución. Pero esta idea que a veces se nos presenta, sobre todo nos libros de texto, de Cádiz, as Cortes de 1810, liberais, iso non é certo. Iso é un proceso moito máis complicado que todo iso. Igual que nunca se fala de que as seguintes eleccións que se producen, que son 1813, que tamén son eleccións dentro deste período, chamamos de constitucional, as eleccións en 1813, todos os diputados que se elixen en Galiza, todos, son absolutistas. Todos. Menos un. Que é de Mondoñedo, claro. A mí se me escapa realmente a razón, que é Mariño de Illade, nada menos que o vicerreitor do seminario. Mariño de Illade é o único deputado liberal que se envía de Galiza ás Cortes de 1813, coas eleccións de 1813, unhas eleccións das que ninguén oi nunca falar, porque para esta especie de mitoloxía liberal, claro, esas eleccións de 1813 chirrían un montón.
porque as eleccións de 1813 os que saen elegidos resulta que son os ultistas, que teñen que lidiar coa Constitución de 1812 que xa estaba aprobada. Isto, claro, isto na mitoloxía liberal se escapa un pouco abaixo, non? Bueno, o único liberal que sai ali, único, é este señor que además, para máis Inri era vicerreitor do seminario, este Mariño de Illade, además era un tipo liberal, el quere renunciar a ser diputado como tantos outros, e no seu escrito de renuncia nos fala da súa ideoloxía. Realmente era un tipo que coñecía ademais o liberalismo inglés, coñecía a David Hume, bueno, coñecía, era un home coñecido, non? Hai análisis de todos os procesos electorais, porque é impepinable facelo, non queda outra, hai que coñecer quen son estes individuos. Tamén hai algún referencias que eu creo que tamén son interesantes ao que é a guerra de independencia, ao que é a francesada. En algunhas entrevistas que me fixeron sempre parecía que tiñan especial interese en que lles falara algo da guerra de independencia, da francesada, non? E no libro, bueno, aparecen varias cousas referidas a iso. A min, deste período da francesada, a mí o que máis me interesou foi a mobilización bélica. É dicir, por primeira vez, en 1808, os mozos galegos van a ser reclutados masivamente. É certo que mozos galegos serviran nos exércitos do rei de moito antes, século XVI, XVII, XVIII, sobre todo os mariñeiros, porque ian servir a armada rei. Pero na cantidade de mozos que se mobilizan, como os que se mobilizan en 1808, non hai ningún precedente. Non temos cifras exactas, pero podemos calcular entre 15 e 20.000 mozos que se mobilizan, forman parte do exército, os mandan para o interior de Castilla e levan unha malleira en Medina de Río Seco espectacular. Espectacular. Non culpa deles, os mandos son un desastre, e levan unha paliza. Que pasa inmediatamente despois da derrota de Medina de Río Seco? Bueno, pois que eses soldados galegos desertan, se volven para as súas casas, porque se dan conta de que o que lles venderon en moitas homilías, de que estaban protegidos por Deus, e que como eles eran os bons cristianos e soldados napoleónicos eran todos uns anticlericais, o Deus dos exércitos os iba a proteger, era mentira. E se volven para casa. E non só se volven, sino que moitos que se anotaran voluntarios nos primeiros momentos fuxen. Todos agóchanse, fuxen, e os periódicos empezan a falar de desertores. Algo do que tampouco os libros de texto falan apenas nada. E iso non aconteceu só en Galicia, non aconteceu só na provincia de Mondoñedo, aconteceu en todo o Estado. Hai milleiros e milleiros de desertores. Tamén é certo que hai mozos que non desertan e continúan loitando na guerra de independencia. Pero hai milleiros de desertores. A prensa, que era unha prensa que estaba controlada, tampouco podía dicir o que quixera, o día abertamente, porque xa non lle queda outra que dicilo diante do que era unha realidade social da deserción. Supoño que coñecedes, ou ponos vos sonará, porque está moi mitificado, incluso ten unha placa en Santiago, o batallón literario. O batallón literario, os estudantes universitarios que se presentan voluntarios loitar polo rei e pola religión. Casi 1000. O do batallón literario é un exemplo de invención da historia espectacular, de creación da historia espectacular, porque todo eso é mentira. Se ofrecen voluntarios, sí, casi 1000, é certo. Pero cando chegan a Medina de Río Seco, que é a primeira gran batalla que teñen os mozos galegos, cando chegan a Medina de Río Seco, eses voluntarios da universidade están cansos, levan xa varios meses de instrucción, levan marchas, moitos kilómetros arriba, e sobre todo ven aos franceses. Porque claro, é moi fácil ser valente e ser moi echar moito o peito cando os soldados napoleónicos están a 400 ou 500 kilómetros, pero cando os ves en frente a cousa cambia. E resulta que dos casi 1000 que había, 352 cadetes neganse a entrar en combate e se marchan para as súas casas. 352. E estamos falando da elite intelectual do momento. Somos universitarios. Da elite intelectual. O sea, a alguén lle pode extrañar que un mozo
que reclutaron un Oirán, que o mandan para Lugo, que lle poñen unhas alpargatas, que lle dan un fusil, que o obrigan a facer a instrucción, que lle fan marchas forzadas de 30 km, 30 e pico km, que escoita falar aos seus mandos en medidas de seco en castellano, non entenden palabra, porque non entenden palabra, lóxicamente, que lles falan do rei, que lles falan de que loitan pola religión, de que les falan de que loitan por España, que deserten, que é completamente normal. É que o que non ten sentido é agochar este tipo de cosas. Este tipo de cosas se agochan nos libros de texto por unha mala idea. Isto hai que contalo, porque sí, claro que desertaban. Que pasou cando despois os franceses invaden Galiza? Entonces a cousa cambia. Entón a cousa cambia, por qué? Porque entonces os franceses o que fan é que requisan o gando, establecen impostos, requisan as colleitas, e entonces os labregos galegos organízanse, auto-organízanse en guerrillas, e dan unha malleira aos napoleónicos, efectivamente, e os botan de aquí en apenas 6 meses. Aí xa non cabe desertar, porque o que está en xogo non é nin o rei, nin a patria, nin a religión, nin España, é a súa propia supervivencia. Entón aí sí que se organiza. Isto tamén pasa aquí. Non é precisamente a provincia de Mondoñedo a máis destacada neste sentido, pero sí que hai organización. Sí que, por exemplo, en Viveiro, Xan Ramón ten un traballo que fala deste... Fala de ti. Eu coñezo o traballo. Bueno, por tanto, isto é algo que tamén, bueno, aparece no libro, non? E logo hai un estudo, a veces un pouco pesado, do que son os novos rexedores. Porque non só aparecen estes deputados que van a Cares, sino que en todos os concellos, a partir de finais de 1812, hai eleccións. E esas eleccións permiten elixir novos concelleiros. E aí van aparecendo novos apelidos. Non é que haxa un asalto ao Pazo de Inverno, é dicir, non é que os rexedores todos de Mondoñedo, de Viveiro, de Lugo, de Ribadeo, todos os que procedían do antigo réximen desaparecen de repente e aí aparezan caras novas. Non, iso non é así. Non é branco e negro. Non hai un afastamento absoluto. Hai unha mestura. Pero aparecen apelidos novos. E sobre todo aparecen apelidos de comerciantes, de abogados, de escribáns. É dicir, de xente que ata este momento, ata 1812, non tuveran prácticamente presenza nos concellos, porque non eran nobres, non eran fidalgos. E a partir de 1812, a partir de finais de 1812, empezan a ter presencia nos concellos. Entonces, bueno, aí se fai unha análise de quenes son estes individuos, de quenes son estas persoas, e coa súa actuación axudan a ir moi pouco a pouco creando esta cultura política liberal. Pouco a pouco, coa súa actuación, isto vaise conseguindo, con moitas dificultades. E non é tampouco un proceso de sacar todos estes e poñer outros que sexan liberais. Non é ese. Pero sí que se vai producindo un cambio. Estou me estendendo moito, vou ir acabando. Outra cousa que eu creo que a mí por lo menos me chamou moita a atención cando estudei sobre todo o período trienio entre 1820 e 1823 foi atoparme con moitos milicianos nacionais. A Milicia Nacional é unha organización que se crea no trienio liberal, que consiste en que cidadáns que non son militares deciden voluntariamente anotarse como voluntarios nacionais, milicianos nacionais, ármanse e xuran defender a Constitución. Non son militares, non son policías, son civís, son comerciantes, son artesáns, son xentes dos concellos, son médicos, que deciden armarse e presentarse voluntarios. Normalmente isto, a historiografía tradicional decía que este tipo de voluntarios nacionais, estas milicias nacionais, as había nas cidades, porque a historia normalmente é un pouco despreciativa con todo o que non sexan as cidades. Todo o que sexan vilas ou zonas rurais parece que nunca pasa nada, nunca chega nada, nunca chegan as novas ideas. Entón sempre se dicía que estes milicianos nacionais, que son a quinta esencia dos liberais, persoas que xuran dar a súa vida por defender a Constitución, a ver quen de nós hoxe xuraríamos dar a nosa vida por defender a Constitución. Sería unha pregunta que nos poderíamos facer todos a hora de valorar o que facían esta xente, que se armaban e xuraban
defender a Constitución, aínda que fose a costa da súa vida, e saían loitar contra os absolutistas, contra as partidas realistas e despois contra os carlistas, saían loitar contra eles. Entón, a miña sorpresa foi que localidades como Mondoñedo, localidades como Viveiro, localidades como Ribadeo, entre 1820 e 1823, tiveron milicianos nacionais, pero non tiveron 10, 12, 15, non. En Ribadeo houbo 100 milicianos nacionais, que para a poboación que nese momento tiña o casco de Ribadeo era unha porcentaxe de poboación brutal. E eu te diría ese esforzo de empatía. Situádemos no momento, 1822, as 100.000 fillos de San Luís ameazando xa prácticamente na fronteira, partidas absolutistas que están pegando tiros por toda esta zona. Por exemplo, na Fonsagrada, que eran moi realistas. E na Fonsagrada, a finais de 1822, comezos de 1823, érguese unha partida absolutista que chega a contar con 900 homes absolutistas. Quenes derrotan esa partida de absolutistas? Os milicianos nacionais, os que saen de Mondoñedo, os que saen de Lugo, os que saen de Ribadeo. Van ata ali, ata a Fonsagrada, en pleno inverno, temos crónica, cunhas nevadas brutais naquele momento, que non son militares, non son xente que teña da milicia a súa profesión, son civis armados. E esta xente deixa as súas familias, deixa os seus negocios, pon en risco a súa vida por defender unhas ideas. E isto hai que valorar, porque a veces dá a impresión de que cae do ceo, nada cae do ceo. E por suposto que este establecemento dunha nova cultura política liberal, dun novo liberalismo, non caeu do ceo, houve que conquistalo. E houve xente que deixou a súa vida nesta conquista. Por exemplo, Fernando Miranda Olmedilla, se alguén de Ribadeo mellor o coñece, hai un retrato dele no salón, Fernando Miranda Olmedilla, tuvo que exiliarse en 1823, porque senón a súa vida corría perigo, e logo morreu nunha acción contra os carlistas. Pero isto é o que coñecemos, pero houve máis morte. E non só, xa digo, isto non acontecía só nas cidades, acontecía en vilas como Mondoñedo, en vilas como Ribadeo, en vilas como Viveiro, e probablemente en outras zonas, que eu non teño estudado, pero non hai que desbotar, que probablemente tamén en outras zonas, estes civis armados que xuran dar a súa vida por defender unha idea, que é a Constitución, tamén teñen presencia. E eu creo que esta xente, coñecer que esta xente existiu, coñecer que esta xente efectivamente loitou por algo que hoxe máis ou menos podemos disfrutar, eu creo que é de xustiza histórica, igual que tantas outras cousas, pero isto tamén é xustiza histórica, e non só, insisto, nas cidades. E acabo con unha última reflexión referida tamén a isto, non? En Ribadeo, a partir de 1823, como no resto das localidades, restableces o absolutismo, década ominosa, ata 1833, e parece que todo vai volver a como era antes. Entón, en 1823, os absolutistas se lles ocurre facer o mesmo, pero ao revés. É dicir, se os liberais crearan a milicia nacional, que eran civis armados para defender a Constitución, en 1823, Fernando VII e os seus coleguillas deciden crear os chamados voluntarios realistas, é dicir, civis armados para defender o absolutismo. Está aquí, un aprende moito dos seus inimigos, tamén aprenden dos seus inimigos. Bien, entón eu me poño a buscar a ver que voluntarios realistas hai, non? En Lugo é moi difícil crear os voluntarios realistas, moi difícil, porque hai moi pouca xente disposta a ser voluntario realista en Lugo, moi poucos, mentras que houbera bastantes voluntarios nacionais, houbera bastantes liberais, o cal é moi significativo. En Mondoñedo créase moi rápido a figura esta dos voluntarios realistas, moi rápido, sin ninguna dúbida pola presencia, evidentemente, do poder eclesiástico, que fixe unha enorme propaganda para que houbese xente que se anotase como voluntario realista. Pero que pasa en Ribadeo? E a mí foi o que máis me chamou a atención. En Ribadeo non hai ningún só voluntario realista, ni uno, ni el primeiro. Ningún. E dende Mondoñedo, o señor moi coñecido, porque estuvo no proceso contra Mariana Pineda, seguro que vos sona, que é Ramón Pedrosa Andrade. Ramón Pedrosa Andrade, en 1823, era alcalde maior de Mondoñedo, en 1824 tamén.
e se dirixía ao Concello de Mondoñedo dicindo: espera a ver, o que pasa? Que me vades a dicir que en Ribadeo non sodes capaces de crear unha compañía de voluntarios realistas, é dicir, non sodes capaces de convencer a algúns ribadenses para que se armen e xuren defender o absolutismo de Fernando VII. Pois non houve forma. E en Ribadeo non houve ningún só voluntario realista, nin o primeiro. Iso é moi significativo. Iso quere dicir que, aínda que en 1814 o absolutismo creeu que vencía, que en 1823 o absolutismo de novo creeu que vencía, non vencera. E había xente que xa estaba convencida de que as ideas liberais pagaba a pena por morrer por elas, pagaba a pena loitar por elas, aínda que neses momentos, a eses liberais, ninguén lles podía dicir: vosotros sodes os que vades a triunfar, porque eso non o sabía. E isto é algo que se explica moitas veces moi mal nos libros de historia. E aí tamén entono a miña mea culpa. Porque a veces dá a impresión de que estes procesos son naturais, lógicos, que vai todo de seu. Non! En absoluto, nada. Nada vai de seu. Houve que pelexar por iso. E houve que pelexar en momentos moi duros, moi difíciles. E por iso esta xente merece un mínimo de recoñecemento. Entre que moitos nomes deles non nos digan nada, non nos coñecemos. E, bueno, un dos obxectivos a hora de facer este libro tamén foi ese. Tamén que xentes de vilas moi representativas de Galiza tivesen o seu pequeno oco na historiografía galega, que non todo fose Coruña, que non todo fose Santiago, que non todo fose Madrid, que non todo fosen as capitais, sino que tamén estas vilas, algunhas delas un desenvolvemento histórico, bueno, que logo da desaparición da antigua provincia pois non foi o que evidentemente nos gustaría os que hoxe somos mariñáns, tamén tiveron o seu protagonismo na historia, tamén xugaron o seu papel. Nada máis, moitas gracias a todos por a inmensa paciencia. Como acabo de decir que sí, se queredes facerlle algunha pregunta, algún robo, eu que quería facer fincapé naqueles soldados galegos que foron loitar e que se volveron, porque era unha loita allea a eles. Hai un libro que un libro de mandatos na parroquia de Río Torto, 1808, estamos xusto donde o cura párroco está loitando cos agricultores de Río Torto porque creen firmemente que sacándose a camisa, o borde dereito da camisa, os nabos nacen dereitos. Ese señor, é o que dices tú perfectamente, métese un fusil, mándalo a un sitio onde falan un idioma que ele non coñece, pegar uns tiros por alguén que non coñece, é normal que digan, isto non chame. Pero claro, cando venen as tropas francesas aquí, digo, ai non, entonces aí sí. E si, o control da iglesia era brutal. Era tan brutal que lles preguntaban, e non me conto, pero si, lles preguntaban ás mulleres como realizaban o amor cos seus maridos, con que frecuencia, en que sitios, e lo que les decían los hombres. Hasta aí chegaba o control. Si queredes fazer unha pregunta... Dime. Dos preguntas. Unha cousa que xa comentaste ti, pero a mí tamén foi das que me chamou máis a atención do libro, xa que tiña comentado, que é todo o período este de trienio, non? Quero dicir, en dous sentidos, non? Nun sentido que comentabas, que é o papel da milicia nacional, porque, bueno, ti exemplificabas, que xa podía ser extraño o caso de Ribadeo, o caso de Viveiro, de Mondoñedo, pero no que recolles no libro a min ainda houve casos que me extrañaron máis, Abadín, Valadouro, Miranda, bueno, Torto, non? É dicir, o antigo Miranda, a min chamoume, é dicir, moita atención todo eso, non? E ligado a iso hai unha cousa que tamén me chamou a atención, e a primeira pregunta que che faga, non? Que tamén me pareceu, digo porque é unha cousa tamén así moi agochada na historiografía sobre eso, non? A represión que sucede ao trienio, non? E que incluso nesta zona, non? Que ten a súa importancia, é unha das primeiras preguntas. E a segunda pregunta, que tamén é algo que ti comentas no libro, pero comentas así tan esencialmente, pero bueno,
tamén, digamos que isto é unha cousa máis de tipo curiosa, pero tamén me gustaría se puderes explicar aí un pouco, non? Comentas tamén as resistencias que hai por manter a provincia de Mondoñedo, non? Incluso, bueno, comentas aí toda a discusión, non? Entre un grupo de diputados un pouco encabezados por, bueno, por o primeiro conde de Fontao, con Toreno, non? Entón digo, decir, esa é a segunda pregunta, non? As resistencias por manter a provincia e en todo caso as razóns, non? Que tamén poda, na tua opinión, explicar iso, non? Ben, o tema da represión, a ver, aquí cada vez que se intentaba establecer un sistema político liberal e caía, 1814, 1823, evidentemente todos aqueles individuos que de alguma maneira se significaran como partidarios da Constitución, máis que liberais eran constitucionalistas, o de liberal ven un poquinho despois, pero bueno, evidentemente sufrían represión. A represión podía ser de tipos moi diferentes. Había represión, por exemplo, no sentido de que non se lles permitía optar a ningún tipo de cargo político, por exemplo, e quedaban afastados xa dos concellos, por exemplo. Coñezo casos de multas a comerciantes, porque, bueno, no seu momento manifestaran o seu apoio ao constitucionalismo. Eu agora estou, bueno, por razóns tamén de investigación, traballando moito en Coruña, e eu me atopei ali moitísimos pleitos relacionados coa represión. Algúns deles están relacionados con xente de, os que atopei ata agora, de Mondoñedo e de Ribadeo. Multas económicas. Pero quizás a represión máis forte ou máis evidente é isto que se chama represión non institucional, senón social. É dicir, tú quedabas significado como un liberal, ti e a túa familia. Pasaban a ser os negros, que era como os absolutistas chamaban os liberais. Pasaban a ser os negros. Claro, ser negro naquel momento, ser liberal naquel momento, ibache provocar toda unha serie de problemas, porque hai esa represión social, ese aillamento social. Eu non coñezo casos de xente que fose fusilada ou cosas deste tipo, non coñezo eses casos. Claro, non quer dicir que non os haxa, simplemente non os coñezo. Pero si é certo que a xente que se significaba, bueno, ia ter problemas. Porque estaba marcada como un liberal. O caso máis coñecido probablemente deste Fernando Miranda Almerilla, que se decide que tivo que escapar. Hai documentación que sinala que tivo que fuxir a Francia, non lle quedou outra, porque senón, bueno, probablemente iba a ter problemas moi graves, non? Por lo tanto, hai unha represión social, hai unha represión nese sentido a nivel local importante, non? Forte. No caso da segundo que me comentabas, da provincia de Mondoñedo, en 1822 é a primeira vez que nas Cortes se pon enriba da mesa a posibilidade dunha nova reorganización provincial a nivel de todo o reino de España. Como ben sabedes, Galiza tiña as súas 7 antigas provincias que tiñan unha existencia máis informal que propiamente institucional. Non podemos pensar nas 7 antigas provincias como nas posteriores provincias liberais, non teñen o mismo rango, o mismo pouso institucional, non? Pero si é certo que existen. Bueno, en 1822, por razóns basicamente de organización territorial, comezase a falar de que Galiza debe quedar con 4 provincias. E aí empezan problemas. O máis coñecido, como sempre, porque isto sempre pasa así, o máis coñecido é o problema que se plantexa, que se pon entre Pontevedra e Vigo. De feito, en 1822, a provincia que se crea non é Pontevedra, é Vigo. É Vigo. O que pasa é que a partir de 1823 eso deixa de ter ninguna virtualidade, porque se restablece o absolutismo, e ata 1833 non se volveu a poñer en pé esta idea da reorganización provincial. Bueno, pois nese proceso de reorganización territorial, a provincia de Mondoñedo ve signas. E nas actas de Cortes, en 1822, hai esa referencia que sinalaba Moncho, dun debate no que Moscoso de Altamira defende a posibilidade de crear unha provincia de Mondoñedo que abranguería dende o río Navia ata a zona do Ortegal.
sería unha provincia básicamente mariña. Mentras que a provincia de Lugo quedaría circunscrita ao territorio que hoxe podemos decir de Vilalba para baixo, por dicirlo de alguma maneira. Eu creo que cando se puxo en riba da mesa esa posibilidade e se empezou a debatir este tema, ninguén foi consciente do que realmente a trascendencia que iso ia ter. Eu creo que nin os propios deputados, porque tampouco é que tú vexas nas actas de Cortes, ollo, eso só reflite unha parte da verdade, o que queda refletido nas actas de Cortes, as negociacións que se facían por fora, evidentemente, esas non, eu por lo menos non as coñezo, non? Pero eu non creo que fosen realmente conscientes, porque tampouco é que haxa unha resistencia a morte aí para defender esta provincia, a continuidade desta provincia de Mondoñedo. Si é certo que un dos deputados con máis sona nesas Cortes, que era o conde de Toreno, que era representante por Asturias, dixo que ni de coños, que eso de crear unha provincia que incluíse parte de Asturias ata o río Navia, eso, por suposto que non, e probablemente os representantes da provincia de Mondoñedo pues, non tiveron forza de abondo como para manter a súa postura. Pero é destas decisións que, andando o tempo, demostraron que realmente teria pagado a pena facer unha resistencia moito máis forte. Porque vosotros imaginadevos o que é, a partir de 1833, que localidades da Mariña teñen para calquera tipo de acto administrativo que desplazarse ata Lugo. 100 km. Se hoxe nos resulta ainda un pouco complicado chegar, imaginadevos en 1833, en 1850, en 1870. A Mariña realmente quedou nese sentido moi prexudicada. Eu non teño ninguna dúbida. E sempre poño o mesmo exemplo. Non hai ferrocarril que chega a Mondoñedo, porque Mondoñedo perdeu a súa condición de capitalidade provincial. Porque senón o ferrocarril teria chegado a Mondoñedo. Eso sin ninguna dúbida. Houve moitos proxectos posteriores de que o ferrocarril non só chegase a Mondoñedo, senón que chegase até Ribadeo. Moitos. É unha das reivindicacións do galeguismo histórico, sempre foi o ferrocarril transversal galego, non? Que non o dera. Pero é un exemplo de como unha decisión que no seu momento probablemente ninguén era moi consciente da importancia que ia ter, que era a redefinición das provincias, a enorme trascendencia que vai ter xa no medio prazo, xa non digo no largo prazo, no medio prazo. Porque as provincias se consolidaron de tal maneira que as de 1833 case son as que temos hoxe. E vai a longe xa moitos anos. Pero probablemente naquele momento ninguén era consciente da enorme relevancia que isto ia ter. Porque, se vos fixades, todo o que a partir de 1833 gañou Lugo é inversamente proporcional ao que perdeu Mondoñedo. Total. Hagas unha cousa que é o bispado. Todo o resto o perdeu Mondoñedo. Todo. Porque as capitalidades de provincia foron moi potenciadas polo liberalismo, moi potenciadas a todos os niveis, e ao nivel do ferrocarril, é moi evidente, por exemplo. Por lo tanto, eu creo que foi unha batalla perdida, pero quizáis foi perdida porque tampouco ninguén era realmente consciente da trascendencia que podía ter de cara ao futuro, incluso de cara ao inmediato futuro. Pero, bueno, isto é unha hipótese que eu tampouco non teño datos para corroborada. Pero nos debates de Cortes, igual que hai outros temas que tú ves que ocupan páxinas e páxinas e páxinas e ya están dando voltas, sin embargo, esta cuestión da capitalidade eu non acabo de ver que realmente se lle dese demasiada trascendencia. Quizás simplemente porque a proposta xa dende o inicio non tivo apoios, ou atopou moitas resistencias. E probablemente por eso non seguiu adiante. Pero o que aconteceu con Vigo e Pontevedra, que estuveron durante anos, pero vamos, con unha loita moi forte por ver cal ia ser a capitalidade, o que logo aconteceu, ainda non hai relativamente pouco tempo entre Coruña e Santiago de Compostela por ver cal ia ser a capitalidade de Galiza, non houve esa pelexa, esa loita entre Mondoñedo e Lugo. Non houve. E iso tivo unha trascendencia enorme para a Mariña. Non me cabe ninguna dúbida. Xa non digo só para a propia cidade de Mondoñedo, para a propia cidade de Mondoñedo, que creo que é evidente, sino para o conxunto da Mariña. Quedamos cunha capital a 100 km de distancia. E iso é un problema. Iso creo que históricamente é un problema evidente. Se alguén quere discrepar isto... Dades un momento. Isto non é unha homilía, ainda que des o país.
non se hace molesta. No. Bueno, pois, se non hai máis preguntas... Eu vou fazer unha pregunta un pouco allí ao tema. Na época esa do absolutismo, non? Ese tipo de votacións do 12, do 13, pues, como eran esas votacións? Bueno, no 12 no 13 Como eran esas votacións? xa non había absolutismo. Estábamos en pleno período de verán. Por eso había votación a partir da Constitución de Cádiz. Eran eleccións indirectas. Eran eleccións indirectas. É dicir, podía votar todos os varóns maiores de edade con casa aberta. Todos. Pero a votación era en 5 graus. É dicir, a primeira votación, o único que se elixieran uns compromisarios das parroquias. 2. Eses compromisarios logo ian á capitalidade, neste caso Mondoñedo, e elixían os seus representantes. E logo eses, á súa vez, non sempre, por exemplo nas eleccións do trienio, ian a Coruña, co cal ao final, os que elixían os deputados, 35 ou 40 persoas, non máis. Porque había varios grados de eleccións, eran eleccións indirectas. Pero, hai que darlle esa importancia que tiñan. Porque, antes diso, as posibilidades que había de elixir, ainda que fose de unha maneira indirecta, os teus representantes políticos eran cero. Non había nada. E hai moito interese nos concellos, moito interese, tanto na época entre 1812 e 1814 como entre 1820 e 1823, por votar. Que iso é algo que tamén moitas veces a historiografía agocha. É dicir, cando a historiografía fala de eleccións en concellos rurais, normalmente sempre fala, no século XIX a xente tiña moi pouco interese por votar, non coñía. Eu non atopei iso. Eu que atopei é o revés. Había moito interese por votar. E incluso, nalgúna discusión en Cortes, un ministro da Gobernación chega a decir que é lógico. Como non vai ter a xente interese por votar a aqueles rexedores e aquel alcalde que son os que realmente van decidir cuestións que son vitais para a súa vida? É lógico que queiran votar. E había interese. Porque moitas veces dícese, non había interese pola política. Esta xente non era consciente do que se estaba xugando. Pois moita xente sí era consciente. E había interese por poder votar nesas eleccións. E iso creo que é, bueno, un dato interesante, porque a veces temos unha certa tendencia despreciativa respecto de que xentes que iban saber destas cousas, que lles iba a interesar, que lles iba a importar. Pois non, lles importaba, querían votar. E nas actas dos concellos quedan moitas mostras de como hai reivindicacións para poder elixir os meus concelleiros, para poder elixir os meus alcaldes. E aí sí que había interese por votar, ainda que fose esta maneira indirecta, pero sí que... Poucos liberales, se diría. Bueno, algúns van saindo, pero non hai, é certo que non hai un recambio absoluto, un recambio total. Non. Por qué? Porque todo isto que a nosotros nos parece normal, porque temos interiorizado, de votar, de liberalismo, de elixir os teus representantes, claro, en 1812 é unha novedade absoluta. Eso é algo como se aquí agora nos descende un platillo de Marte e se nos presentan os marcianos. Pero esa xente era prácticamente o mesmo. Nunca tal cousa lles dixeran. Cando lles dixeran a esta xente que podían elixir os seus representantes? Nunca, porque non podían. Iso foi unha novedade brutal. O mellor se decatou da novedade brutal que era eso foi o poder eclesiástico, que fixo imposible por impedir este tipo de circunstancias. O imposible. Pero pouco a pouco foi callando esta nova cultura política liberal da representatividade. Ata hoxe. Por exemplo, os concellos son de 1833, 36, non? Non, nos moi anteriores. Sabe, sí, Ribadeo, Mondoñedo, pero, por exemplo, antes había xurisdiccións en Foz, en Foz estaba Foz, Lois e Villalonte. Esas xurisdiccións aí votaban, non? Eso foi un dos debates que houve aquí. Si só podían votar os habitantes do casco urbano de Mondoñedo e das ribeiras de Trigás e de Caleón. Si só podían votar eses, ou si aqueles coutos e xurisdiccións que recibían xustiza por parte do Concello de Mondoñedo tamén tiñan dereito a votar. E aquí atopamos cousas, pois eu dicía antes do interese por votar, atopamos cousas curiosísimas, como que procuradores desas xurisdiccións, desas coutos, de Foz, de todos os que eran da zona da provincia, din que como non lles van deixar votar se na Constitución de 1812 se establece
que todo o mundo ten dereito a elixir os seus representantes. E esta é outra lección, porque non se sabía que a estas zonas chegará a Constitución, exemplares. Sí que chegaron, claro que chegaron. E dicían os historiadores de Madrid, os de Madrid porque eran os que estudiaban isto, non? Eles miraban o Arquivo Histórico Nacional e ya, estaba todo feito. Dicían isto, pero non sabían ler. Digo, gilipollas. Pero sabían escoltar. Claro, é outra das cousas que se ven aquí. A enorme importancia que teñen as lecturas colectivas, as lecturas comentadas. Non sabían ler? Claro que non. Non sabían o castellano? Claro que non. Pero sempre había alguén que leía, comentaba. E a xente sabía escoitar. Hai un historiador francés que dice, para aprender a política, o importante non é saber ler, o importante é escoitar. E a escoita era moi importante. Bueno, pois eses procuradores desas xurisdiccións son os primeiros que mandan requerimentos ao propio capitán xeral de Galiza, pedindo que xa que eles van recibir xustiza, neste caso, do Concello de Mondoñedo, queren ter intervención no nomeamento dos concelleiros, dos rexedores e dos alcaldes que vai haber en Mondoñedo. Se isto non é ter interese pola política, a min que vais alguén e me explique. Isto é ter moito interese pola política. E además dice, e isto lo sabemos, porque las actas de las Cortes andan en manos de todos. O día sí, explícitamente, unha referencia nunha acta do Concello de Mondoñedo. Las actas de Cortes andan en manos de todos. Por qué? Porque chegaban máis fácil aquí as actas das Cortes que a Madrid. Por qué? Porque viñan por mar. Chegaban a Ribadeo e dende Ribadeo se iban repartindo. Mentre que a Madrid non daban chegado. Ou a Ciudad Real, ou a Burgos. Non teño nada en contra de Madrid, pero será así. Claro, isto é algo que, cando o dices por aí adiante, claro, se quedan todos así un pouco pensativos, e dicen, home, pois ten unha certa lógica. Claro que ten unha certa lógica, efectivamente. Aquí chegaban porque nosotros temos fronteira marítima. E os outros non. Entón, a Mondoñedo, nese sentido, estaba máis avanzado políticamente que podía estar infinidade de outras vilas do interior de España. Pero infinidade. Por qué? Porque chegaban. Esas ideas aquí chegaban. A outros lados non daban chegar. Perdón polo énfasis, pero como é, solo nestes casos, normalmente non son moi enfáticos. Pois, se non vemos máis anotacións ao dorso, darvos as grazas, decir que todos estes actos son gracias a que temos este público, convidarvos o día 3, que é sábado da semana que ven, porque traemos ao Allomao, vamos ter unha obra de teatro na Sala Bahía ás 8 da tarde. E lembrarvos, se é que vos fai falta, lembrar isto, que despois do Entroido temos o Topo Roto. Moitas gracias.